pues se sentían orgullosos cuantas más mujeres tuvieran y más historia hay. Porque el preservativo vino muchísimo después. Bueno, ya en mi época sí, pero los chicos tenían que ir a la farmacia y pedían calcetines. No podían pedir un condón, no sé si me entiendes. Pero el hombre, por eso también quedaban muchas mujeres embarazadas y luego ni se podían casar o se daban media vuelta y se volvía. Entonces, bueno, era un poquito así. Oye, daquela que había, que anticonceptivos había, non había nin tanto. Entonces, claro, era o medo tamén, claro. Porque daquela había poucos tamén. Non era pouco. Non había cuartos para comprar o Claro, preservativo. muller, para eso sí que habría, Ah, pero bueno, non, unha costilla. non cho... Que carai. Ahora vas a todos os sitios e xa en os preservativos, bueno. No, ahora xa os levan. Oi, va, Pero pouco, que eu quixei. Non, pero por o poder adquisitivo non era. Que era máis o medo a quedar embarazados que a poñer o preservativo. Pero é que nin nos sabía, como a píldora. A píldora tardou muchísimo en, como non che recetaran un ginecólogo ou así, tú non podías ir á farmacia e dicir, dame a píldora, unha píldora para non ter nenos. Bueno, nena, pero eso pasa con todo, non ves? Que as enfermedades tamén avanza todo, e isto tamén avanzou. A ligadura de trompas, e eso todo vai avanzando moito. Todos teñen os espollos e contras. Son épocas que, bueno, vivíchelas. Ahora é outro mundo, miras atrás e dices, pero si é posible. Sí, a ver, accesibles son. Sí. O sea, tú ahora, por ejemplo, cada edad que temos, podes acudir a unha farmacia e pois, comprar unha pastilla de despois ou algo sin ningún problema. E condones. Sí, tamén. Hai sitios nos que chos dan directamente, gratis, Sí. e demais. Eu creo que ahora está moito máis normalizado usar sobre todo condón, pero porque a xente tanta charla, tanta información que hai agora, a xente como collelle máis respeto a ter relacións sin condón nin nada. Pois eu penso que o contrario, que a xente o ver que hai como que podes, que hai maneiras de que tú ao final non te quedes embarazada e teñas fillos, que a problemas hai solucións, pero que a xente pues, que non pensa tanto en falar, por exemplo, con meu homem. Unha marginación. Eso era, cando eran neses tempos, era, madre mía, que todo o mundo te deixaba de lado, naide te apoyaba. Naide te apoyaba. Despois, bueno, eso é moi duro, non hoxe, pero daquela era moi duro. Eu tuve con 18 anos, é durísimo. Muy pocos. Yo creo que en nuestra generación va a haber muchos padres solteros y madres solteras. E separados. Ah, sí, separados. Sí. Sí, hay gente que hoy en día en una relación se siente muy Presionados y agobiados y prefieren estar solos. A miña nai con 12 anos deixou o colegio para poder cuidar dos irmãos. A muller encargase da casa dos irmãos. O cuidado. Como ela sempre foi a que non pudo estudiar, a miña nai non precisaba facer nada na casa. Ela chegaba a traballar, puñas a cocinar, puñas a limpiar, e non podíamos facer o deberes. Tanto a miña irmán como eu. Pero para nós, a casa non... Eu aprendi todo a salir da casa. Non mentre estuve na casa. Porque vexo, sí, vexo que moitas mulleres teñen fillos. O fillo nunca tocou nada. E cando chegan os netos siguen sen facer nada, pero as netas sí. Vexo en moitos sitios. Por eso digo que depende moito, en moitos sitios sigue sendo a tradición o home o que se senta e a muller o que se come. E veñen os netos e siguen co mismo. E tú intentalo facer e non deixa. Vivíamoslo con naturaleza. O que pasa é que protestábamos, pero fallamos, ¿verdad? Sí. E traballar todo o día, e levar a casa, e levar os fillos, e levar todo, eso sempre, porque os homes de antes non... Porque dicen que o traballo da casa que non hai nada. Iso dicían, ahora xa non dicen tanto, pero antes. Ahora xa non o dicen. A libertad acabouse porque xa era má de casa.
máis libertad con a muller está máis implicada cos fillos, na educación, no de leválos para un lado para outro, e o home traballa e despois do traballo é tomar o seu vinito e para a casita. Eu penso, A xente joven agora implícase máis, cara. Agora sí, pero eu falo chico. Claro, por eso te digo que porque antes era o rol, o home era o proveedor, claro, as mulleres tenían que estar na casa e coidar dos fillos, e o home era o proveedor. Agora, pois hai de todo, e ademais implicanse máis, pero é verdad que os últimos estudios o que din é que as mulleres seguimos levando o peso, que se implican máis. Eu tamén entendo que nunca hai unha persoa que sexa totalmente perfecta para ti. É dicir, hai unha persoa coa que tú podes crear un vínculo basado no respeto, basado no cariño, pero que non hai unha media naranxa que encaixes completamente á perfección. Non, eu é que ademais, pois non sei que dicirche, eu penso que é moi bonito querer estar en parella, pero que hai máis cousas, que a vida non se reduce, e hai moitas mulleres e moitos homes que o único que queren é, pois eso, parece que como se quedan solos les dá algo, podes vivir perfectamente solo.